Benvidos ao Ben Falado, un espazo creado para gozarmos da riqueza das nosas palabras e da vitalidade da nosa lingua galega. Hoxe imos lles explicar que significa a palabra Galicia e uns rapaces do Instituto de Bertamirás vanlles decir que temos na boca palabras milenarias. Empezamos. Desde o século I antes de Cristo nas fontes clásicas temos calaiquía, calaequia, con K e C iniciais. Pero axiña impúxose galaequia, con G, pola man dos que viron en nós semellanzas ca Galia e os Gali ou Galatai. A extensión do nome de Galaequia a todo o territorio desde o río Navia a Todouro é da romanización. Hai que salientar en Galaequia a sufixación aic, aec, moi característica do noroeste hispánico, e que incorporada ao latín persiste hoxe en galego, xairego, labrego, dilego. Compre contar con que a variante galiquia sexa antiga e de uso intenso, pois así temos explicación máis fácil dos actuais Galicia e Galiza. Pero o galego e o castelán gallego non teñen outra orixe posible que galaecus. Tamén é de interese que Galicia, Galiza, nada teñen ou moi pouco de castelanismo. Pero Galicia con L é galeguismo en castelán, que perdeu a súa forma Galicia co mesmo elle de gallego fronte a galego. Na boca palabras milenarias. Para falarmos de castaños e carballos. De anduriñas e de niños de paxaros. De fontes. De fervenzas. De regueiros. De rías. Mares. Cabos. E areeiros. Temos na boca palabras milenarias. Para falarmos da carqueixa e da chorín. Da barba de raposo e da erva das feridas. De xouvas. De roases. De baleas. De dornas. De gameras. De cedeas. Temos na boca palabras milenarias. Tocearon coitelos de varios continentes e buscaron peixe nos mares máis ferventes. Andaron os camiños co peixe na patela. Segaron moito trigo nas chairas de Castela. Temos na boca palabras milenarias que teñen a gala ser lingua proletaria, que deu chegada culta e empresaria. Cristo concedeulle dignidade de litúrxica. E os poetas puxeron da cor e máis da música. Temos na boca palabras milenarias. Rescatounas todas a pluma de Sarmiento e máis los que dormen na paz de Bonaparte. Palabras de Banxe, Merlín, de Migueliño, Adrián Soutelo, de Galván e de Balbino. Temos na boca palabras milenarias. Elas fan nos povo e prometen un futuro. Pero como isto non está seguro, todos os amigos claman o convenio de que a nosa lingua viva outro milenio. Con que cortamos la carne cando comemos? Un coitelo. Como lle chamas a árbore que dá mazás? A fonseira. Por onde van os xoguetes cando non nos recollemos? O lixo. Ves como sabes? Unha das felices características do clima de Galicia é a choiva. E chover, saber chover, é chover miudiño. Pero é certo que ás veces chove a caldeiros, chove ás cuncas, e chove a cachón, como din os vellos. Nestes casos, a xente nova di que chove como nas películas. Por qué? Pois porque, como o chover miudiño é moi malo de filmar, cando nunha película ten que aparecer a choiva, normalmente contratan bombeiros que cunha mangueira boten auga a cachón. Por eso din chove como nas películas. Ben, pois outro día contaremoslles máis.